Mariña, ven. Colle un peixinho. Eu outro día fixe unha Macedonia. Pera, pexejo, mazán, plátano, toda a fruta que tiña por ali que se estropeaba. Entón fixe unha Macedonia. Ese tío caldo. Mira, vamos a ver. ¡Hala! Vale, ves? Así. Queres aprender? Sí. Pois veña. Faslle así, ves? Aí. Entonces, depois faslle así. Tórcela po lado. E xa sale, mira. Outra. Este está para quitar. Sí, quita. Esfollar é quitarlle as, ves? A espija, que este é unha espija. Isto é de bollar a man. Hoxe en día hai máquinas. Esto da sería o cucho. Sí, este come o cucho. Pero isto recóllese, vai para o cabazo, a espiga, despois cando está seca é cando se debulla ben. Aí se mantén os repolos. E se o pisamos moito, pois non nace. Sabes que? Vamos regalos un pouco, Mariña. Aqueles repolos que plantei outro día, como non os reguei, Mariña, secaronme moito. Ponlle. A ver. Cortámoslle así o bico para que bote xenos. Corto así por aquí, así, e botan os filliños estes, que estes filliños despois medran e cando se cortan, así, ves, nena? Ves? Así. Boto xenos aquí, Aí, María. botos. Aí con isto podemos facer un puré, pois xenos. Xa. Agora vamos botarlle un pouco de millo ás galiñas, porque as galiñas tamén che gusta o millo sin que sea en fariña. E a tua mamá gustalle o prixel, pero non se dedica a sementalo, por iso che quero deixar esta herencia a ti. Velo? Para que ti aprendas. Bueno, ahora collede cada un a un feixiño de berzas que lles vamos levar os animais para ali, para a casa. Vale. ¿Qué? Así ben vale, Wisa. Supoño que sí. Vamos. Con estas paus galos ben chegan, non? Pero non leve o plástico. E se todas paus galos non? No, todas para os galos. Todas, os galos. As galiñas poucas, que as galiñas teñen onde para estar fora. As galiñas voulles levar estas? Sí. Porque os galos que saben que lles van levar as berzas. Ese é un hórreo, non sabes o que era un hórreo? Non. Para que se utilizaba? Antiguamente metían, cando facían a colleita do trigo e máis do maínzo, metían aí e botaba todo o ano e conservaban aí, porque aireábase e curaba aí. Eu de pequena pensaba que se metían aí as galiñas. Avó, e este castiñeiro pequenín, que raza é? E eu que sei, querido, ali na Portela, veu da Portela, aí lá hai moitas razas. E aí o castañeiro xa non son como este moito, só ten isto de xoto de altura e con 3 remiñas solas. E aquelas 3 remiñas enchen o rego de castañas, así, de bagadas. Dicimos de bagadas porque están soltas. E fomos desde aquí, había que ir por Toral, dar a volta para salir á Portela. E a noite de paso que viñamos á Frieira, 40.000 pesetas polas castañas que trougueran aquel día na máis. Ainda vos pagaban ben. Pablo, deixas logo o angazo un momento, vamos mirar a ver se hai fabas. Mira, temos aquí estas que están verdes. E nestas baixas que son máis pequenas. E teñen o fréxol tamén máis pequenín. Ainda quedan algunhas. Temos aquí cenorias tamén, Pablo. Son boas. Sí, son grandes. Levamos algún para a casa? Vale.
A ver se o don cortado. Ponnas aquí atrás. Pon aquí atrás tamén iso. Vamos coller unhas berzas logo. Para os cochos. Facemos un feixín pequeno. Apaña logo que acabamos antes entre os dous.